Eu son hoxe un vello que naceu en Loureiro de Cotobade, no lugar de Insuela. E ali, verdad, estiven hasta os 14 anos que debía marchar para América con meu pai. Pero fun a unha escola que puxo ali un maestro e veu a misa a miña parroquia, a Loureiro. El tiña o colexio, tiño en Famelga, que hai un quilómetro xusto desde a nosa casa a onde estaba o colexio. Ali había unha feira importante, a feira de Famelga. Ben, el veu, eu había ido a unha escola e non había aprendido nada. De maneira que eu enseñárame a ler miña nai e enseñárame algo de cuantas meu pai, pero na escola eu non aprendera nada, porque na escola tiñamos necesidade de estar 4 anos facendo números: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Este pasatempo, verdad, da escola, pois meu pai tiña que marchar conmigo porque nós non tiñamos outras cousas. Tiñamos un capital que nos permitía vivir, pero nada máis. Tiñamos, en fin, un horreo de dous estamentos, verdad, pero nada máis. Ben, 4 vacas, verdad, e non era unha facenda de poder decir vivimos a conta da vivíamos, pero nada máis. E entón meu pai quería levarme para América, para o Brasil, onde quería que fose maquinista de tren. Non é porque eu supese moito de a min intubase afición, sabe? Os cousas do tren, eu que lle tiña era medo ao tren. E había o medio de que eu sería indudablemente maquinista, era porque un maquinista que había ali era primo irmán de meu pai. Queríame a min moito, que era o rapaz, un menino. E eu iba entonces para lá. Non tiña moitas ganas de ser maquinista eu, pero en cambio tiña ganas de ir a un colexio onde quería que fose un compañeiro meu da escola. E mandárame unha postal que estaba representado o colexio ese, e dicíame: a este colexio xa fun preguntar si podías ir. E dixéronme que sí. De maneira que has de vir e has de aprender aquí moitas cousas.